Estaba en el salón, ahí abajo, mirando la televisión, acababa de dar los últimos informes y dije: "Bueno, me voy para arriba". Ya me estaba dando un poco del sueño. Y fue cuando yo vi a la gata que se acercó a mí como diciendo, implorando mi ayuda. Yo no sabía por qué. Dije: "¿Qué te pasa, Manchas?". Y fue cuando quise subir y ya no, el humo no me dejó subir. Intenté tres veces y dije: "No". Manuel Oriol aínda está co susto no corpo. Cree que a orixe das lapas foi un cortocircuito que se orixinou na habitación principal, na que se comezou a acumular o fume. Traté de taparme la nariz y bajar porque no me dejaba. Quería intentar, si me llego a meter en la habitación, yo me muero ahí. Porque la idea era llegar, abrir la ventana y apagar. O sea, lo que, no sé, era humo en principio. Pero ya no, yo que hice, pues le tiré desde aquí una piedra para poder echarle con una manguera o algo. Lo mejor lo que hizo fue avivar más el fuego, porque entra oxígeno, entonces se hizo más la. Pero es que no sabía qué hacer ya, estaba desesperado. El e as súas mascotas están en perfecto estado, pero o lume arrasou por completo esta vivenda da rúa Vilaboa, en Sobradelo. Hoxe Manuel lamentaba a perda pola cantidade de recordos que el e os seus irmáns tiñan na propiedade, con 200 anos de historia. Está calcinada toda, toda, de arriba abajo. Ahí están todos los muebles quemados, todo. Ropa, bueno, algunos amigos me trajeron, o la asistente social me llamó muy amablemente, que bueno, me pidió las tallas, porque me dijo: "Con esto que tengo puesto". Colapsou a estrutura totalmente, a estrutura do tellado e a placa de madeira en partes tamén colapsou, prácticamente casi toda a placa. A rápida intervención do Servizo de Emerxencias de Vilagarcía e do Consorcio de Bombeiros de Pontevedra evitou que o suceso fora a máis. Esa vivenda xa estaba moi afectada e era un incendio que estaba xeralizado xa no interior da vivenda e, bueno, pois dado que ten dúas vivendas unifamiliares tamén colindantes e un edificio bastante grande pegado a esta vivenda, pois os traballos afanáronse en evitar esas propagacións cara aos colindantes. A vivenda quedou inhabitable, polo que Manuel Oriol estáse a aloxar cuns familiares.